Centicolor. Naira devecía por coñecer os sabores das cores. Encantaríalle poder sentir o sabor do azul do ceo, do verde da herba ou do vermello, verde e amarelo das luces dos semáforos, que lle parecen un enorme xeado tricolor. Pero non era quen de sentilas. Un día, mentres paseaba enleada nos seus pensamentos, un deses días nos que non podemos ver o sol porque nunha sábana branca o cobre todo. Naira atopou diante dela unha folla de castiñeiro cunha cor marrón e amarela, tan fortes que non era quen de resistirse a súa chamada. Dubidouse a chegarse, mais comezou a camiñar cara a ela. Nestas, cando pensou que xa estaba tan cerca que a podía coller, a folla pegou un chempo. Naira non entendía nada. Optou entón por comezar a correr detrás da folla, pero canto máis corría ela, máis corría a folla, ata que de súpeto a folla parou e, como por arte de magia, se convertiu nun trasno que ia vestido cunha roupa de tantas cores que semellaba o arco da vella. Camiñou paseniño cara a Naira e comezou a dicirse: eu podo facer que poida saborear a cor das cousas. E ficou quedo como unha estatua do parque. Naira pensou que non escoitara ben o que lle acababa de dicir. Non podía ser que alguén puidese saborear a cor das cousas. Iso é totalmente imposible. Cando ia abrir a boca para preguntar de novo por iso de que ao mellor escoitara mal, o trasno continuou a falar. Pero ten un inconveniente, tamén poderá sentir a verdadeira cor das persoas. As cores das persoas? Preguntoulle Naira, sen entender moi ben que podería significar iso. Si, as persoas teñen unha cor segundo como se sintan. Aínda así, gustaríache poder saborear a cor dos obxetos que te rodean? A Naira non lle pareceu relevante o feito de ter que sentir a cor das persoas, polo que axiña lle respondeu: como non ia querer? É o que máis desexo, entón xa non terás que agardar máis. A partir de agora xa vas a ter a capacidade de gozar de novos sabores. Díxolle el: non diga así, pero ten en conta que non todas as cores son boas. De seguro que queres continuar? A bo fe que sí. Aínda non rematara de dicir a última verba, cando viu o trasno irse na súa carroza de orellas de coello e rabo de burro, cando el esfumouse a néboa. Naira, sorprendida, continuou camiñando polo parque e case, sen darse conta, comezou a sentir o sabor das cousas, con só ver para elas. O amarelo das follas recén caídas sabíanlle a torta de limón, o castaño das piñas das árbores sabíanlle a chocolate con leite, a flor da violeta sabíanlle a caramelo, as nubes por fin sabíanlle a xeado de vainilla. Que sabores moi ricos, pensaba Naira mentres iba camiñando cara a saída do parque. Sen decatar de que comezaba a chover, pero ocorreu unha cousa imposible. As gotas de chuvia eran labres de cores, como se un pequerreto traveso estivese afiando as nubes. E sabían a morodos, a limón, a laranxa, a menta, a mazá. Que chuvia máis rica! Así da gusto que chova, berrou Naira mentres bailaba
cara ao ceo deixando que as lavas de cores te caesen riba. Estaba tan contenta por ter a capacidade de poder saborear a chuva que non se decatou de que xa estaba entrando na cidade. Entón comezou a saborear as cores das persoas que camiñan pola rúa. Nos primeiros que se fixou foi nunha parella de mozos. A súa cor era vermella e sabía a cereixa. Que ricas as cereixas, pensou. Pero en canto se fixou nos demais, as cores xa non eran tan ricas. Había os de cor gris e sabían como cando a mamá e a papá se lles queima o puré de patacas e os remexen todo para intentar disimular. Había os de cor morada que sabían a berenxena. Os de cor marrón non estaban tan mal, sabían a pan acabado de sair do forno. Pero os peores, os que lle daban máis noxo, eran os que non tiñan cor, pois non sabían a nada. Esa sensación era peor que o sabor a puré de patacas queimado. Naira comezou a decatarse de que algunhas persoas eran desas cores tan noxentas porque estaban tristes. E que podo facer eu para que esas persoas non estean tan tristes? Pensou Naira preocupada. Podo tentar solucionar esos problemas, aínda que de seguro son moi complicados. Podo facerlles compañía, aínda que son moitos e non podería acompañar a todos á vez. Podo facerlles un agasallo, aínda que non teño tantos cartos como para facerlles un agasallo a cada un deles. Ou podo darlles un abrazo. E sen pensalo máis, Naira comezou a darlle abrazos a todas aquelas persoas coas que se cruzaba e que tivesen unha cor que soubese mal. E as persoas foron cambiando de cor, e na súa cara apareceron os sorrisos. E Naira comezou a saborear o verde da esperanza que sabía a menta, o vermello da valentía que sabía a amorosos acabados de coller, o branco da paz que sabía a un vaso de leite ben quentiño. E así foi como na cidade na que vivía Naira ninguén estaba triste, porque unha pequena rapaciña ía todos os días pola rúa, agasallando abrazos a todos os que estaban tristes, deprimidos ou simplemente tiñan un mal día. E agora vouche dar eu a ti un abrazo que sabe a